Ola, moi bons días a todos e a todas. Como Concelleira de Cultura, é un placer darlles un ano máis a benvida a esta festa do viño espumoso. Darlle a benvida un ano máis a todas as autoridades que viñeron a compartir con nós esta mañá de domingo. E a todos vostedes por estar aquí con nós celebrando algo en conxunto. Por un lado, o inicio das festas do Nadal e por outro, pondo en valor algo que para nós é moi importante, parte da nosa cultura tamén e da nosa historia, que é o noso viño, neste caso, o viño espumoso. E sen máis, vamos a dar de paso a Luís Padín, o primeiro embaixador de Champagne de España, para que faga ese de huelle, ese brindis co espumoso. Sen máis, deixámoslo con él. Bueno, moi bons días a todos. É un placer, nada máis, que saban 4 edicións. Recordo o primer ano que me echaba de ledicia poder comprobar como a xente estaba comendo e bebendo con copas de espumoso e disfrutando dos espumosos. O ano pasado, cando facíamos o brindis, empezaba a falar un poquinho do que representan os nosos espumosos, non? Falaba dos negacionistas, esa xente que di que nunca poderíamos elaborar un bon espumosos. Esos negacionistas son os mesmos que decían que Galicia nunca haría os viños brancos e que despois decían que nunca teníamos tintos e hoxe son os que din que facemos os mellores brancos de España e son os que din que os nosos tintos son atlánticos. Todos esos negacionistas se empezan a estar un poquinho calados porque a calidade dos nosos espumosos cada día é máis. E non hai motivo para que non o sea, porque mirade, para elaborar un espumoso se necesitan unhas cantas cousas, pero sobre todo, por enriba de todo, ter a posibilidade técnica de poderlos elaborar. E iso era o que non tiñamos, pero agora o estamos a ter. Mirad, se falamos de calidade e pensamos un pouquinho en os mellores espumosos, os máis coñecidos, que sería o champán, na Champaña, por a climatoloxía que ten, pois vense obligados normalmente a ter que chatalizar os viños, os mostos. Que quere decir? Como non consigue para que un viño de 10 grados e medio aproximadamente non chega porque non ten sol suficiente, engádense un poquinho de azúcar e o que consiguen é rematar esa fermentación para poder despois facer a segunda fermentación en botella e poder ter esa maravilla que é champán. Pero é un viño francamente intervido, non ten nada de malo, porque despois o viño é maravilloso. Pero despois ocorre o caso contrario. O caso contrario sería cava, por decirlo de alguma maneira. Os cavas que están elaborando, tanto en champán como en cava, están en 300 millóns de botellas todos os anos, e aproximadamente cava pois ten que todos os anos máis ou menos ter que acidificar. Non teñen que buscar horas de sol, sóballes horas de sol, pero cando vendiman a uva non ten a suficiente acidez, por lo tanto vense na obriga de engadirle acidez. Pero que pasa cos de Rías Baixas? Pois esas cousas non ocorren. Primeiro, temos unha caste que é a albariña mayoritaria, son outras castes tamén, como pode ser a oureira, a trensadura, pero sobre todo o albariño ten unha caste que ten dúas virtudes maravillosas. A primeira delas, que cando está en torno aos 10 grados e medio xa ten aromas primarios. Eso é moi importante. Despois é unha caste que consigue ter os suficientes nitróxenos para poder elaborar moi boa espuma. E por último, o máis importante para poder elaborar espumosos de calidade, sobre todo para que vivan ao longo do tempo, é que teñan moita frescura, moita acidez, que digo os enólogos. Eu son sumiller, por eso prefiro falar de frescura, porque se falo de acidez, estou pensando en usar Almax. En cambio, así, prefiro falar de frescura. Esa frescura é necesaria para facer un bo espumante. Bueno, pois non, en Galicia o temos todo. Só faltaba, hasta agora, conseguir facer unha uva que fora capaz para eso e que os nosos técnicos foron capaces de entenderlo. Bueno, pois este paso xa se está dando. Hoxe pola mañán di unha volta por todos os stands e me quedei maravillado. Realmente estamos facendo cada vez un dos mellores espumosos do mundo. E lle digo a todos os negacionistas que se equivocan, que acabaremos facendo en 5 ou 10 anos viños para competir a nivel mundial. Pero que non me gusta é que fagamos comparativas. É un erro. Mirad, os viños son malos e vos, pasen como as persoas. Pero o que tedes que buscar nos nosos viños é que sean nosos. Isto é o primordial.
non podemos comparar os nosos viños con champán. Por que? Pois primeiro porque a climatoloxía, o suelo é distinto, as castes tamén, por tanto non hai unha comparativa. Tampouco podemos compararnos por cava. Por esas mesmas razóns e por outra cousa máis. Un kilo de uva producido aquí en Galicia é moi costoso. Un kilo en outras rexións de España é moito máis barato. Por tanto, cando alguén me di, non, aquí por ese precio prefiro beber de outra zona, bebe, pero non estarás bebendo un espumoso de Rías Baixas. Por tanto, non estás bebendo territorio. Te estará gustando, pero xa non estás a beber territorio. E para mí iso é moi importante. E se falamos de territorio, me vades a pedir disculpar, vou a pedir perdón, pero vou a defender o consumo de cava catalana. E o vou a defender aquí, desde aquí. Igual me vai caer detrás unha lavazada, non o sei, pero vou facer. Porque volvo a repetir, mirad, os viños non teñen bandeiras. Os viños o son bons ou son malos, igual que as persoas. Pero se falamos de cava catalana, a uva seguramente sea catalana, pero a botella de cristal, casi con seguridade que é de León ou de Burgos. Pero o bozal, o alambré ese que tapa arriba, máis a placa que o tapa, casi seguro que veñen do País Vasco. Que os vou decir da Rosa? O tapón seguramente sexa portugués ou de Extremadura. E a etiqueta seguramente era de Coreti, de A Coruña. E se está feito unha caixa de cartón, a caixa de cartón seguramente xa de Vila García, de Lantera. E se ven un estuche de madeira, casi con seguridade que é de Padrón de Bosques Certificados Galegos. Por lo tanto, cando queirades beber cava catalán, pero hoxe que estades en Galicia, aproveitar e beber os vosos espumosos. Por lo tanto, desde aquí, imos facer un brindis degollando unha botella, unha ou varias. Mirad, a forma correcta de abrir unha botella de espumoso de calidade non é con un sable, é sin facer ruído. De acordo? Eso é o correcto. Pero isto é unha festa, por lo tanto, imos facer un degüella a sable. Pero non como un sable cualquiera. O sable que imos utilizar é un sable Bricker. É o sable auténtico, en este caso é unha réplica, evidentemente, que utilizaba as tropas de Napoleón cando, para rematar de unha festa, e brindaban con champán, utilizaban un sable Briquet, un sable de infantería. Por tanto, agora, meu fillo Javier, se é capaz de facelo sin facelo mal, será meu fillo, senón meu fillo da miña muller nada máis. Por tanto, imos a esperar que abra e a ver se recoñezo como fillo ou teño que negar dele. A Javier, cando poidas... Aparte que vamos a ir. Sí, mata hacia allá. Bueno, es hijo mío, ¿vale? Pois, vai abrir alguna máis. Gustaría desde aquí aproveitar, levantar as nosas copas e brindar polos espumosos de Rías Baixas que realmente merecen este esforzo que fai o Concello e nós estamos aquí para celebrarlo. Vai por todos vostedes.